Que pasa, rapaces? Estou collendo unha pouca d'auga porque vamos facer hoxe unha receita que precisa de poñer a ferver xa este liquidiño do noso grifo. Mirade, hoxe tócanos unha caldeirada de raia 2.3, vale? Para non decir o de 2.0, ok? Vamos a facer unha caldeirada de raia que despois vamos a intentar meterlle pois certas cousiñas novas con ese saboriño. Pero, vamos a meterlle aquí este lume para empezar a ferver a auga e poñernos a pelar as patacas. Como estades, ó? Que tal vai todo? Como vai esa tardiña? Xa estades no sofá, pejadiños, esperando a receita que fa... Caldeirada de raia, E digo eu, é unha caldeirada de raia que supoño que, bueno, terá... Aquí é unha leite e unha manteiga, non sei para que será, despois vos lo digo, Temos un aceite, temos a raia, e o típico dunha allada, pero o que flipo é co aceite. Está de ser o que nos trouxo Rafa, onde iría por el? Rafa, contanos un pouco. Hola, Mariñas, oído en Montefurado, chef, Ribas de Sil, provincia de Lugo. Ata aquí vin para levarche ese ouro líquido, aceite de oliva virxen extra, para que o disfrutes e para que fagas unha receita que estea á altura. Como sempre aquí, Rafa Durán, o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. Bueno, sabes ese que van unhas gotas de aceite e atópase con outras de auga, unhas gotas de auga, e dinlle a gota de auga: aceite, ves con nós a festa? E dille o aceite: non podo mesturarme con vos. Presento vos a Álex, de Aceites Figueiredo. Cantos anos tes? Teño 32 anos. E cantos anos levas traballando nisto? Pois levo sobre 6 anos, vou facer agora mesmo. Estamos en Montefurado. Este rapaz tan novo está aquí, pois, nesta explotación de aceite, nun sitio maravilloso, en Ribas de Sil. Como hai tanta oliveira nesta zona? Pois estas oliveiras foron plantadas antiguamente polos romanos, e hoxe en día, entre eu e o meu jefe, Miguel, dedicámonos a replantar, a recuperar oliveiras abandonadas, e ese é o noso traballo. Entón, que anos teñen estas oliveiras, algunhas delas das que están aquí? Pois incluso milenarias, seguramente, como esta. Que maravilla, milenarias. Algunhas arderon, por desgracia, non? Sí, a verdade é que sí. E ese é o gran problema que temos, aparte de moitos outros. Entón, cantas oliveiras tedes en total? Pois en total podemos chegar a ter sobre unhas 2.100 ou por aí, máis ou menos. 2.100 oliveiras, nada menos, aquí en Riba de Sil. A ver, que produción de aceite tedes ao final do ano, máis ou menos? Pois todo depende da produción, de como este a aceituna, pero sobre, non sei decir máis ou menos, sobre 1.500 litros, unha cousa así, 1.600. O sea, que hai varias variedades, non? Sí, nós aquí temos Mansa Brava, que é autóctona de Galicia, da terra esta, que foi plantada, como te digo, polos romanos, e desde aí é o que traballamos. Este aceite que tes aquí nas mans? Este é o aceite. Que tes que dicirme do sabor deste aceite? Este aceite, en principio, que hai que probalo, pero que é un aceite moi fuerte e que dá gusto para unha ensalada, tostas. Hai demanda ou non hai demanda do aceite galego? Penso que sí, penso que hai demanda. Álex, quédanos claro que é un aceite de calidade virxen extra, non? Sí. A ove, que isto aprendino eu no está chevo. Dime unha receita, como che gusta a ti comer este aceite? Pois isto é moi bon, sobre todo a min gústame as mañás, pois unha tostada quente cunha gota de aceite, pois a verdade é que presta. E tamén na ensalada, a verdade é que se agradece. Estaremos atentos á receita de Iván, ouro líquido, eu quero probalo. Graciñas, Álex. A vos. Ouro líquido, din, claro que é ouro líquido. E ademais, ouro líquido que xa non é só dos andaluces, ni dos extremeños, ni tal. Non, que tamén non hai na Galicia, ou que hai un aceite bo. E ademais, oi, Montefurado, era bonito, a zona. Vichedes o olivo que había detrás? Eso podía ter uns 1000 anos, máis ou menos como a mí. Non, pero 1000 anos, sí, o árbore sí, e fai as delicias de calquera. Escoitade, xa temos aceite aquí tamén.
pouco a pouco podemos facer medio búnker que xa non necesitamos nada de ninguén, O que vou facer eu? Tiña auga fervendo, verdad? Pois vou a pelar as patacas. Rapidamente vou pelar unhas pataquiñas, intentar dicirvos un pouco de que ir a esta receta doxe, A receta doxe é unha receita de toda a vida. Sí. É unha receita das nosas, unha caldeirada de raya. Pero eu, que estou no Estachebó e non quero facer nin repetirme, estou pensando en darlle unha volta de torca, non? E como facemos unha volta de torca? Bueno, a caldeirada de toda a vida leva unha allada, verdad que sí? Claro que leva unha allada. Allada que precisa de un aceite dos bos. Ese é daqui moito mellor. Pero mirade, hai outra cousa moi importante. Escoita, de pequeno eu traguei unha espiña. Vale, a ver como vos conto esta historia sen morrer de vergonza. Escoitade, estaba tomando nunha meiga, Non era na raya, porque a raya non ten espiñas. Estaba tomando nunha meiga. E con esa meiga, vale, estaba coa miña madriña e miña nai. É que se 4 ou 5 anos tería eu. Non me digades. Pero collo e dígolle, mamá, teño unha espiña. Miña nai estaba harta, ou farta, de que eu botara toda a comida fora. É dicir, o cochán de Ivanciño tiña o tema, encontraba e quería facer soltar todo, soltar todo. E miña nai díxome, non soltes. E dixenlle eu, trágoa, Ela dicíame, escolla, trágoa, Pois traga, E tragueina. Escoita, e tragueina. Serei tonto, carajo, que pai laroco. Tragueina, ali fun po hospital, bueno, acórdome de certas cousas, pero despois contoume todo a miña nai. Fun po hospital, eu vivía na Coruña e fomos po materno infantil, era un rapaz. No materno infantil non tiñan para acollerme, para atarme, é dicir, entre varios, estou dicindo toda a verdade, tío, entre varios, vale, o que fixeron, deixarme lavar as patacas, o que fixeron era intentarme poñerme nun potro, pero, escoitade, cando digo potro, non había no materno, non? Entón, colléronme nunha cama, eu acórdome desto, tío, acórdome moito. Veu, un par de tipos a collerme nas ventas, nos fuciños así, para que abrira a boca, e non eran capaces. E tiveron que levarme o Juan Canalejo, vale? Porque ali tiñan como unha especie de potro torturador, onde che collían as maus e tal, e tiñan un aparatiño que iban poñendo, iban subindo, e quedaba xa a boca aberta. E aí quitaron a espiña en 3 segundos. Acórdome, eu loitei, co médico aquel loitei moito, carajo. Pero, cousas da vida. Pois as espiñas, a min, deixaronme marcado unha tempada co pescado, Unha tempada, eu non quixen saber máis de pescado ningún, e miña nai tampouco. Pero, hecho unha cousa, verdad? Mirade, isto estaba fervendo, aquí, está fervendo. Sabe o que vou coller eu tamén? Cousas que ten que levar esta maravilla. Un pouco de loureiro e unha cebola, que xa vou cortar rapidamente, que xa está a ferver ben, en así. Cachos grandes, mirade, non lle vamos a meter moita fantasía a isto. Metemos uns cachos grandes porque ao final a caldeirada é o que ten. O que pasa que ao final de todo imos facer unha historia un pouco diferente, vale? Mirade o que fago por aquí. Isto xa por aquí e poño as pataquiñas, vou poñendo. As que vexa, que non me quero pasar. Vou poñendo unhas pataquiñas e se tengo que botar algo máis de auga, boto ya, vale? Porque teñen que estar, bueno, pois un pouco afogadiñas. A ver, estamos por aquí. Eso é. Mirade, o mundo é impresionante. Mirade, un pouquiño por aquí, hai que botalo unto tamén, Escoitade, eso non falledes, porque esta caldeirada vai con unha nociña de unto. Vaille dar un sabor que flipades. Eso está así, 2 folliñas de loureiro, bueno, isto é imposible, un pouco de sal jauda, un pouco de sal gorda, esa sal, para que vaya facendo as delicias. Xa cheira o loureiro e tocar un pouco a auga quente, empezar a cheirar. E moito me gusta este cheiro. Escoitade, é un pouco de unto. Sí. Metemos por aquí, isto por aquí e isto por aquí. Isto vai ir a este lado, para despois recoller todiño, E vamos coller un pouquiño de unto, que a propia mao, despois lavamos as mãos. E non quero moito, quero que teña o seu sabor, vale? Aí, espera. Que tamén ten a súa sal, pero non necesito máis. Mira, unha boliña así, e aquí.
aí vai coller todo o sabor esta salsiña pa nosa Raia. Raia, que vos decía, é un dos meus pescados favoritos porque non tiña espiñas, vale? Entre outras cousas, é moito máis fácil de pasar pola jorxa sen medo, Porque a min ainda me quedou un pouquiño de medo de todo eso que estaba a pasar. Quitamos esta peliña por aquí, botamos isto por aquí e vamos a empezar co allo, porque isto vai ter que cocer un ratiño. A ver, tapámolo. Onde está a tapiña? Por aquí. Vámolo tapar. Así. Correcto, para que empece a ferver outra vez e ter uns minutos por aquí. Mirade, collemos o allo. Vamos a picalo. E mentras picamos o allo, vale? Vamos a coller tamén o noso chisme para non manchar nadinha, e ter todo ben preparadinho. Mirade. Pois a Raia é un dos pescados que máis me gusta, pero hai moitos pescados que me gustan xa. O atún, a pescada, Pero é que temos os pescados aquí en Galicia, o rodaballo, as meigas, os galos, as soias, os cefalópodos, todo o que ven do mar me gusta, pero sabes por que tamén me gusta? Porque creo que é unha profesión brutal, a de mariñeiro. Se o pensades ben, mira, eu non teño nada nin penso que sexan superhomes, porque todos os gandeiros son superhomes tamén, os que están ás patacas son superhomes tamén, pero os do mar... Oiches, os do mar... Vou coller outro alliño. Os do mar é moito mare. Porque saen nos seus barcos. Se estás aquí na costa e tal, a que hora saen? Fai canto empezaron a non traballar os fines de semana. É que é unha historia de traballo, ir ao gran sol, ir ao tal... Cantas cousiñas, cantas malas noticias nos deron na televisión algunha vez por eses mariñeiros que estaban por aí, traballando, facendo no seu labor, porque non é o mesmo ir faxar o toxo, o monte, que hai que faxalo, é un traballo de carajo, que meterte nunha cunquiña aí ao mar, e ter todo eso. A min, non sei, respeto moito esa profesión dos mariñeiros. E ademais, pois, traen o produto a casa, e despois decimos, ostra, que caro é o pescado. É que ti sabes onde van a por el. Ti sabes todas as miserias que pasan. Son superhomes os nosos mariñeiros. E as súas familias, supermulleres e superfillos, porque andan a esperar os seus pais. E todo isto. E meu pai é taxista, que non é mariñeiro, non estou facendo publicidade de nada, pero moito penso en eles cando escoitas algunha traxedia, que tamén é verdad que agora é moito máis sofisticado todo e normalmente, bueno, pois xa pasan menos, pero que non tiñen que pasar ningún, Mirade, isto está a ferver. Isto está a ferver e o que vamos facer nós é metelo, vale, naquel de arriba. Sempre fago estes cambios, estes changuís meus, porque así vou facendo unha allada. Porque a allada hoxe vou unha facer, cun toque diferente. Isto aquí vai seguir fervendo perfectamente. Isto, poñémolo e vamos poñer unha sartén aquí no pequeno. Por que unha sartén pequena? Porque pa allada hanos de valer perfectamente esta sartenciña, de acordo? É que non quero moito lume. Hoxe vamos facer unha cousiña, vale, un pouco teórica. Non teórica, non me quero enrollar, que está che boa para taladrear entre nós e cociñar rico, cociñar saboroso. Pero nós creo que botemos un aceite de calidad hoxe, non? Un aceite con solera, un aceite galego, un aceite... Vamos botar un bo churriño de aceite, mirade. Dicía o rapaz que o cultivaba que cunha rebanada de pan, pola mañá, moito lle gustaba. Bueno, como non lle vai gustar se un bo aceite e un bo pan? Temos bo aceite en Galicia, temos bo pan, que máis os panadeiros tamén moito traballan e pola noite. Pero mira, temos aquí este aceitiño. O aceitiño que vou facer é, primeiro, poñelo a subir de temperatura. E nesa subida de temperatura voulle meter os allos. Eses allos, vale, mirade, creo que é máis que suficiente este pouquiño inicialmente. E por que non boto todo de seguido? Porque vamos a rematalo despois para cortarlle a temperatura. Vades entender ahora mismo o que vos digo. Mirade, témolo xa quencendo, vale? Ben, non quero que quenza moito, pero quero tostar o allo. E se quero tostar o allo mentre eso vai fervendo, porque cando estas patatas xa estén medio cocidas, cando lle falten 4 ou 5 minutos, vamos botarlle este xénero, Ora mirámolo. Pero primeiro quero blanquear, de acordo, estes alliños aí, e quero puñerlles, un toque de tostado. Pero según cando empecen a tostar, que é cando sacan todo o seu sabor, voulles cortar, vale, con un pouco máis de aceite a temperatura. Porque o que quero facer é confeitar. Así que vamos coller rapidamente tamén estes alliños e puñelos aquí. Mirade, este truco é un truco dos meus ou é un truco de sentido común, Témolo lume, de
de acordo? Ben acendido. E agora vamos esperar a que colla esa cor tostada que falábamos, porque é onde está ben o sabor. Recordade que despois pilla o marguexo moi rápido o allo, é moi falsiño, o allo de Dios. Polo tanto, vamos ter este ouro líquido, para que, cando empeza a chisporrotear, que vai ser xa, podamos poñerlle este aceite a menos temperatura, baixar o lume de todo e confeitar. Que é iso? A temperatura do aceite normalmente para fritir é de 180, 200 grados, sí ou non? O que vamos a facer agora é intentar fritir, non, confeitar por debaixo de 100, 80, 70, incluso 60. Mirade como quere rabear. Vale, imaginadevos agora que empeza ese chisporrotiño, que eu xa non teño moi alto, Aquí, este é o truco. Eso é, mirade. Cando empeza a facer ese ruidiño, vamos a estar caladiños. O que facemos é rapidamente cortarlle a cocción, vale, dese lume alto, mira como xa collen esa cor, ese lume alto, cortámolo así, con ese aceitiño, mira. Mais ou menos uns 150 mililitros de aceite. E o lume abaixo de todo, para que cheguemos a esos por debaixo de 100 grados, 70, 80 grados, que vades vendo donde o allo se move pouco, pero se vai cocendo. E así ese aceitiño vai collendo todo o seu sabor. Escoitade, podemos estar así 15, 20 minutos sin problema. O mesmo, vale, que o noso lume, que as nosas pataquiñas, que xa lles queda meio pouquiño. E así que vamos a esperar para seguir co prato todo xunto. Esperamos un anaco mentras cocen e mentras confeitamos estes allos. E xa estamos nese punto máxico do que estábamos a falar. Mirade, os allos non se torraron aí, burbulleando, pero ben pequeno, como se estiveramos no spa. Pon aí mo jacuzzi ese, Maruja. E Maruja pon o jacuzzi, empeza a ferver un pouquiño, pero pouco. Aí o temos. E esta raya, que ten que ir xa as nosas pataquiñas, que lle quedan como 5 minutiños ou 3, depende se é pataca nova ou bella, a de admirar, e metemos a raya así. Por que queremos meter a raya así? Porque xa ten o sabor, vai no deixar, é como un caldiño express. Esas patacas vanse impregnar ahora mismo de todo. Así que vamos subir o lume, e o que quero, escoitade ben, é que só estén 5 minutiños de reloxo, porque despois esa auga residual, esa temperatura, xa vai cocer a nosa raya. Así que ahora metémoslle aí un pouco de formigo para que empece a ferver e en 5 minutos estamos. Que facemos nós? Pois entón xa podemos apagar o noso aceite para a nosa allada. Por que? Porque toca a maravilla do pemento, Mirade, vamos a poñer isto por aquí, ter todo limpo e poñernos co pemento. Así. Aquí. E que facemos co pemento? Mira, isto moito me gustou, miña nai sempre o facía, que foi a que me ensinou a cociñar. Unha puntiña, tacatá. E outra, que desta é sempre gratis, que é o doce. E do picante, hai tamén unha pouca que lle queda ben. A ver, veciño. Ai. Mira que che traio. Home, xa era hora. Xa era hora. Oiches, xa era hora, miña Isa. eu nin con tamén vou subindo, vas subindo, e cando me poño a facer limpeza, dixo, bueno, vou baixar algún. Oxe era o día que facías caldeirada, non? Oxe, o día que fago caldeirada, mira, está aquí fervendo a raya, está aí fervendo tamén a pataca, que vou quitar en breve, Bueno, daquela xa podo levar un, o que remates un pouquiño, fai un lote que non como caldeirada. Non é negocio, de estache bo non é negocio, ter a Isa de veciña tampouco. A ver, dime, Bueno, claro que sí, claro que sí. Claro, porque fai un lotazo que non como caldeirada. Ademais, mira, foi unha das primeiras receitas que aprendín eu a facer. Caldeirada? Caldeirada, E logo, como che conto. Contame eso. Porque é moi curioso, mirade, eu, cando era nova, cando estudiaba, apunteime á Asociación de Amas de Casa de Carballo. Cando era nova, ainda és nova. Bueno, ainda son nova, pero agora, bueno, estudio pouco. Agora non... Os libros, así, leo. Bueno, mira, a Asociación de Amas de Casa de Carballo tiña un piso, e daquela iban ali, era como un club. Ti ibas ali, e botabas ali, parolabas cas veciñas, pero tamén tiñan clases de manualidades, de ganchillo, de calceta. Eu apunteime á cociña. O típico club social, non? Claro. Cousa desde para facer actividades. Sí, que hai así nos povos, non? Moito me gusta Amas eso. de casa, bueno, mira, eu os viernes saía, os venres, saía do instituto e iba a clases de ama de cociña cas amas de casa. E a primeira receita que se fixo foi caldeirada. Vamos a ver, pero se era para amas de casa e tiras unha estudiante, que carajo facías nas amas de casa ali, Isa? Bueno, porque eu son moi activa, son un cuinquieto.
xa o sabes, a dicir, claro, a mí sempre me gusta estar facendo cousas, el saber non ocupa lugar, que din. Pero entendo, ademais, esas máis, canto, das amas de casa que son máis. Sí, total. Canto aprendemos, ó. Buah, un Ponme montón. eso por ali, por favor. E logo aprendiches caldeirada e algo máis aprenderías, non? Home, algo máis, pero fixo moita gracia, porque eu pensei que a caldeirada daba moito máis chollo, non? Vela, sí, unha caldeirada, eu na fago. Era algo xixelo. Digo sempre, a cociña hai que poñerse, do está chevo xa está dicindo, tipo de facer caldeirada, pero hai moitas máis, que como que sonan moi rembombantes e despois é pim, pam, fuera. Total. Sí ou non? Pois ali facíase de comer e despois repartíamos entre todas. Eu era máis noviña, pero eu pasaba pipa, mira. Pipa. Eu entendo, escoita. Non chegaba a nada, o que facían non Desas chegaba. cousas, da experiencia da xente, das nosas nais, das nosas amas de casa, apréndese tanto. Caladiño, ainda non tes que falar, aprendes a escoitar, sempre me dixo eso miña avoa. Aprende a escoita. Mira, ven xente de fora, quero dicir, pois, que non é daqui, vai, a galega ou tal, non sabes, é como que te acolles a asociación, e sempre che explican tamén, e ao mellor receitas típicas nosas que non sabes facer, pois tamén che enseñan. Por suposto, entendo perfectamente, eu teño os recordos... E despois que aquí na Galicia, se tes xente de Carballo, todos son de Carballo, pero se algunha veu de outra parte, cada un fai unha cousa dunha forma. É como moi parecido todo, pero cada un dunha forma. Sabes o que estou facendo? Mira, vais flipar. Agora apaguei o lume, de acordo? Esos 5 minutiños, a raya, é máis que suficiente para que cozan. Eu quero que teña dentellada, vale? E vou ir collendo estas cousiñas. Por qué? Porque ahora a nosa pataca xa ten ese sabor a mar, sí ou non? E vou facer unha parmentier, un típico puré de pataca. Ides flipar. Pois daquela deixote, ao que remates, metes aí unha ración, non tal. Sabes que sí, sabes que sí. Moi ben, veña, gracias. Ai, Dios mío, mira, moito se aprende con Isa tamén, pero hoxe dixo unha cousa ben acertada. Dixo unha cousa ben acertada, en serio. Sabe o que dixo? Que apréndese moito das amas de casa. Como non se vai aprender? Mirade, eu xa teño todo collido, todas as patacas. Poñoas aquí, e isto, inda que non me creades, por favor, levaba 5 minutiños. Está apagadiño de todo, estaba ao mínimo. Xa non ferve, non necesitamos nada máis. Neses 5 minutos, a allada está feitiña, verdad que sí? Ahora, vamos facer a nosa parmentier ou o noso puré de patacas. E como vamos facer? Da seguinte maneira. O primeiro é intentar coller, pois, o mellor, algunha cousiña que se nos quedara por aí. Pois digo, tipo cebola, que non a vamos querer, que nos vai aportar auga, e tampouco vamos a querer. Incluso xa vin antes eu un cacho de raya. Oh. Madre mía. Escoita, como non vai molar cociñar? Cociñas, tes rollo, pásalo ben, cantas, reláxame, por encima como papo como un lamparín. Como un lamparín. Mirade, o que facemos é, quitamos isto, temos aquí, vamos a coller xa un pouco de manteiga, vale? Esa manteiga con ese sabor a mar, con ese sabor a todo, isto vai ser un puré de patacas impresionante, de acordo? Poñémolo por aquí e vamos a empezar a snaquizar todo con isto. Vale, mirade, vai ser ben rápido. Simplemente a pataca xa tiña que estar ben cocidiña, de acordo? Xa tiño os seus 5 minutos. Mirade, facémolo repaso rápido. Que dixen eu? Temos a pataca 15, 20 minutos, o que nos leve, depende como a cortaras, de acordo? Despois da pataca, así medio cortadiña, medio tal, un pouco de leite, non queremos noz moscada, non queremos nada. Sabes por qué? Porque o que non queremos é sacar o sabor do pescado. Así que con un pouco de leite que vai maridar moi ben, vamos a empezar a facer isto. Así, dándolle tesitura. E que vamos facer tamén? Estos 5 minutiños que xa pasaron, vamos a quitarlle toda a auga. E como facemos? Mirade, vamos por aquí, así e por aquí. Vale. A ver como facemos sin que nos manquemos, Poñemos por aquí, e escoita, cousa máis importante, un bo trapiño, Un bo trapiño que teño por aquí, para facer así e non queimarnos. Isto nas casas sempre é un momento crítico, Pero mirade, vai ser ben fácil, ben doado. A auga esta, deixo a toda, vale, fora. Ai, ben, un pouquiño máis, que non quero que quede nada. Ai, vide comigo. Poñémonos aquí. E que quere ahora? A nosa hallada,
a nosa allada con ese pouco de auga e tal. E non vou metela toda, Mirade, solo un pouquinchiño, pero eso é. Ai, cos alliños, ver por riba. E agora, unha remexida rápido, de acordo? Acabo o noso parmentier, o noso puré de pataca. Estamos listos para empratar, amigos. Dádeme un minuto. Estou con vos. Deixádeme coller o plato para empratar esta caldeirada. Escoitade, xa o temos todo feito. Xa vos lo dixen. Era cuestión de ter un pouco, pois, de maña e un pouco de alegría. Mirade. Por que non fixemos a brazo batedor ninguna cousa este puré? Porque senón queda medio gomoso e así xa temos o caldiño ese da raia, que lle foi dando ese sabor tan característico. Temos o leite, un pouco de manteiga, un pouco de sal, que xa tiña auga e xa está. Que facemos? Mirade, isto casi é unha quenel. É ben fácil, eu gústame. Ademais, a arquitectura deste tipo de cousas, porque non é nin... isto de andar pola casa. Metemos unha boa talladiña deso por aí. E agora o que facemos é traernos a nosa raíña, que estaba aquí, mirade. Fácil. E collemos outra culleriña. Vamos. E o que vamos facer é... Mirade este turado. Mirade este turado, como vamos a poñelo por aquí. Así de fácil. Porque por aí xa temos a nosa combinación. E agora, vou a rematar con un pouquiño dese aceitiño que tiñamos aí e que tiñamos estos allos aquí preparadiños para tal efecto. E agora, regamos un pouquiño isto por aquí e por aquí tamén. Mirade que pintiña me vai sacar todo isto. E eses allos non os perdades, que son a chispa da vida. Mirade, que queredes que vos diga? Se vos non credes que isto é un plato para mandar por aí, temos que irnos só. Vamos ir ao noso sitio, o sitio que compre despedir. Para esta receita, pelamos e cortamos en anacos as patacas maila cebola e cocémola co loureiro e o unto. Cando falten 5 minutos, incorporamos a raya e deixámola repousar outros 5 minutos. Para parmentier, machucamos as patacas cocidas co leite, maila manteiga e salpementamos. Por último, facemos a allada, dourando un allo con abundante aceite e o toque que queiramos de pemento. Empratamos todo xunto e ñan. E deixámolo por aquí, a protagonista, e vou por un pouquiño de verde. Un segundiño. Mirade, que isto vou de ter un plató de estachebo en condicións. E logo non farta así, non queda ben. Que ben malla, un pouco de perixel aí no medio, Escoitade, un puré de pataca con sabor a raia, unha raia ben feita, é unha allada confitada. Mirades, isto é pura proteína, mirade ese xugo, está no seu punto. Isto non fagades na casa, eu podo me permitir, porque son un cociñeiro de estachebo, e porque isto vou no lamber eu. Aburiño!